Non entendemos cales poden ser as razóns polas que o Executivo galego non procede a crear e constituir este tribunal administrativo, un tribunal que ten moitas facultades, facultades que son necesarias porque hai que, como di o Observatorio de Contratación Pública, a contratación pública representa o 18,5% do PIB do Estado. Por lo tanto, é un factor importante a ter en conta que esa contía de diñeiro público e contratación pública ten que garantir plenamente as condicións de xustiza administrativa, o que se chama xustiza administrativa, e que garanta ao mesmo tempo a tutela efectiva en aras da eficiencia e da eficacia. Pois ben, mencionemos que por non facer ben as cousas en todo o Estado español, a propia Comisión Nacional do Mercado di que o buraco que xera a ineficacia ou a ineficiencia por non facer ben as cousas desde o punto de vista da contratación pública e por permitirse arbitrariedades e licitacións que non son regulares ou legais, pois hai un buraco de 47.000 millóns de euros derivados desta ineficiencia. Datos oficiais do Estado español que figuran no informe especial do Observatorio de Contratación Pública, o control da contratación pública en España. Son datos realmente que chaman a atención. O incumprimento de normas sobre contratación pública e a falta de análise dos erros que se cometen, pois conleva desaxustes que erosionan a ética, a transparencia e que alentan a corrupción, a arbitrariedade e a política de favores que se agocha detrás de certas contratacións públicas cando non existen os mecanismos de control precisos. Por iso, como se di por parte de distintos expertos que xa analizaron as tarefas do Tribunal Administración Central de Recursos Contratuais, é preciso un control efectivo de todo o ciclo integral do contrato público, de todo o ciclo. É dicir, non se poden incluso rexeitar, como ás veces se fai, sen motivar un contrato público. Por que? Porque iso provocaría indefensión, e esa indefensión levaría inmediatamente, se existe unha ausencia de motivación, levaría inmediatamente a anulación das adxudicacións que se realizan. Adxudicacións que en moitos casos sabemos perfectamente, non, non hai moito, ao mesmo tempo a Xunta de Galicia a través do legislador cambiaba, modificaba as funcións do Consello de Contas para que tiveran unhas novas atribucións en materia de prevención da corrupción sen dotar de persoal e recursos. É dicir, ao final estánse facendo leis, modificando funcións de institucións orgánicas pero sen dotar de recursos. Polo tanto, as finalidades moito nos tememos que se verán incumpridas, gravemente incumpridas, porque haberá que preguntarse por que 11 meses despois xa fixemos unha roda de prensa e o dixemos, por que 11 meses despois isto non está conformado, non está creado para velar pola claridade, para velar pola transparencia, para velar pola ética en todos os procesos de contratación pública que realiza a Xunta de Galicia. Falamos dun órgano que é independente, debe ser independente desde o punto de vista funcional, que ademais vai unido á inmovilidade dos membros que o conforman, para precisamente non ser dependente dos aparataxes distintos dos partidos que gobernan en cada momento. Eso é importante. Por exemplo, entón, entre as funcións que figuran, como decíamos, tanto a nivel xeral como a nivel particular, pode pronunciarse sobre a anulación das decisións ilegais adoptadas durante o procedimento de adxudicación, incluindo a supresión das características técnicas, económicas ou financieras discriminatorias contidas no anuncio de licitación, anuncio indicativo, pregos, condicións reguladoras do contrato, calquer outro documento relacionado coa licitación ou adxudicación, así como se procede sobre a retroacción de actuacións
Cando concurran os requisitos e se solicite por parte dos interesados que se debe facilitar, poderá impoñerse a entidade contratante a obriga de indemnizar a persoa interesada polos danos e presuizos que lle pudera ocasionar infracción legal, sobre todo nos aspectos que teñen que ver coa motivación, coa negación non motivada, que acontece en demasiadas ocasións. Por exemplo, poderíamos falar do que aconteceu en Rozas, coa adxudicación de Rozas a unha entidade dependente do Ministerio de Defensa, o cal roza absolutamente o esperpento. Para acordar, por exemplo, o levantamento da suspensión do acto da adxudicación se continuase suspendindo e restante medidas cautelares. É dicir, tamén ten a potestade de impoñer sancións. É dicir, efectivamente falamos dun órgano de natureza administrativa, non é judicial, iso hai que ter claro, pero este tribunal o que falle comprobar se se seguiron os trámites procedimentais e de competencia respetando principios de contratación e que non existindo un erro material a valoración se axusta aos canons da discrecionalidade técnica e existe motivación adecuada e suficiente. Por tanto, falamos dun órgano necesario, un órgano necesario en aras precisamente de toda esta retaíla de leis e de modificacións de leis que o Executivo Feijóo en 4 anos levou a cabo desde que estamos nesta legislatura de 2012 hasta 2016 procedeu a iso, é dicir, e a vender o fume dunha boa xestión, o fume dun goberno transparente, o fume de moita publicidade, pero sabemos que detrás do fume ten que vir unha claridade, e a claridade non está cando non se fan as cousas conforme o que dita a propia lei, neste caso a lei galega, e nos o que reclamamos, polo tanto, despois de 11 meses en vigor, é que o Parlamento inste a Xunta a cumprir o previsto na disposición de Radeira Segunda da Lei 1/2015 de 1 de abril, e xa que logo de constituir no prazo máis breve posible o Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia. Repetimos, é fundamental porque este tribunal dotase de competencias que aunan a imparcialidade, a seguridade xurídica, coa eficacia e eficiencia, e tamén na brevidade dos prazos, que é outra garantía a engadir para as persoas que de forma lexítima concorren a un proceso de contratación pública. Por tanto, competencias que de moita importancia, como dicimos na nosa iniciativa, porque afectan sobre todo o emprego de diñeiro, de recursos públicos en sectores estratégicos, pois nun país desgrazadamente ateigado de tramas de corrupción político-empresariais que afectan precisamente a todo que se di debe cumprir esta lei 1/2015 de garantía de calidade dos servizos públicos e de boa administración, de bo goberno. Un bo goberno non pode permitirse, polo tanto, unha falta de supervisión da ética que debe velar en toda a contratación pública. Por iso solicitamos o que solicitamos e agardemos ter o apoio dos grupos. Grazas, señor Ron. Rolda dos grupos. Comenzamos polo grupo mixto. Ten a palabra a señora Iglesias Sueiro. Gracias.